Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día. Eu quixera hoxe empezar léndolles unhas palabras que non son miñas, sino que son de Luis Seoane e foron escritas no ano 1962, máis ben pronunciadas nun artigo radiofónico que se emitiu en Bos Aires no programa Galiza Emigrante. Decía Luis Seoane, porque creo que é importante lembralo, existe a arte dun pobo non só porque hai quen a fan, senón ademais porque dan mostras da súa existencia quen a estiman, demandando a súa adquisición e impulsando o seu desenvolvemento, coleccionistas, aficionados e, en xeral, os organismos oficiais e privados. O desenrolo da arte nun país é unha gran empresa na cal o artista e artesán ocupan un posto relevante, mas non é o único. Coido que debería vostede lembrar todos os días estas palabras de Luis Seoane, porque, a pesar de que vostede preside un organismo que se chama Axencia Galega das Industrias Culturais, se existe ese organismo e se existe o posto que vostede detenta, é porque existe cultura galega, porque existe lingua galega. E considero que iso debería de ser o primeiro que recordara e que orientara tamén as políticas da Xunta de Galiza, porque o grave é que neste momento a nosa lingua, a nosa cultura e tamén as industrias culturais e, nomeadamente, o audiovisual, non están recibindo o apoio que necesitarían nun momento como o actual, sino que máis ben o que están sufrindo é o maltrato da Xunta de Galiza, que se move nunha política que podemos decir que está entre o desleixo, a incapacidade, a incompetencia e o desprecio polo propio. E o primeiro desprezo é ter a un director xeral da GADIC que ven aquí con datos sobre España e que non nos fai unha radiografía sobre cal é a situación que ten o sector audiovisual galego, que hoxe está atravesando problemas moi graves, a pesar de que hai un momento creativo moi importante, onde se está incrementando cada vez máis a precariedade e, como vemos, como sigue habendo subterfuxios que permiten que o audiovisual e a política que existiu, que se sustenta fundamentalmente no feito de nos termos lingua e cultura propia, se utiliza de maneira perversa en moitas ocasións para realmente que empresas que non teñen nada a ver nin coa nosa cultura, nin coa nosa lingua, nin co noso país estén recibindo e beneficiándose nesos fondos. E nós creemos que nun momento de crise, calquer goberno intelixente o que estaría facendo sería reforzar a política cultural e reforzar neste caso todo o que ten a ver co apoio ao audiovisual, porque iso permite non só situar estratégicamente a Galiza como un país, pode ser para vostede, para min, unha nación que ten lingua e cultura e, ao mesmo tempo, debería de ser un elemento e un polo de creación económica, de emprego e de riqueza. Os países avanzados fan iso coas súas culturas e coas súas industrias audiovisuais. O problema é que nós temos un goberno que non ten realmente política audiovisual e que o único que foi capaz de facer durante estes últimos anos foi demostrarnos a súa ausencia de ideas e de proxectos, como, sinto decirlo, hoxe acabamos de ver na súa comparecencia. Media hora onde non hai ningunha liña novidosa, onde non hai ningunha idea, onde non hai ningún proxecto e, o máis grave, onde nos demostra vostede un descoñecemento clamoroso da realidade mesmo desde o punto de vista administrativo. Non pode vir vostede aquí a decirnos que é a primeira vez que hai axudas aos festivais, porque é falso, porque xa houbo ordes de axudas con anterioridade. Polo tanto, tamén lle pedimos un mínimo de rigor cando se ven a esta Cámara na que nós, polo menos, queremos representar dignamente aos galegos e as galegas, aos que nos votaron e aos que non, porque son os que xustifican a nosa existencia. O único que coincidimos con vostede é que o audiovisual galego ten un enorme potencial e unha enorme creatividade, pero a diagnose que vostede fai de que están facendo todo o posible é falsa, porque iso non é verdade. E mire, gustaríame comentar tamén algunhas cousas e facerlle unhas preguntas e agardo que na súa segunda intervención poidamos falar de cousas concretas e non de abstraccións e que as nosas preguntas, que tamén están recollendo preocupacións no sector, teñan algún tipo de resposta e lle vexamos utilidade a esta comparecencia, que se lle digo, agradecemos que veñan ao Parlamento, pero si é realmente para que os debates que se producen nesta Cámara teñan algún tipo de efecto e non sexan simplemente un exercicio do absurdo, un diálogo no que realmente nin se responde ás preguntas nin hai ningunha acción real. Vostede xustificou todo o que pasou durante estes anos na crise económica e iso non é certo. Eu, en todo caso, direille o
partido do goberno que vostede pertence o que nos di é que hai recuperación económica. Polo tanto, gustaríanos saber neste momento que van a facer para apoiar ao sector, porque ves unha certa contradición. Vostede sigue insistindo en que estamos nun momento de crise, sin embargo, o PP está nos dicindo que saímos da crise. Entón, se saímos da crise, van a rectificar a política de recortes en concreto para o sector audiovisual? Porque esa sería unha resposta moi importante. Nós tamén creemos que en tempos de crise e en tempos de recorte, ver como se aplican os recortes é unha maneira de demostrar que é o que un goberno quere apoiar ou non. Entón, cando nos analizamos a política do audiovisual e, en concreto, o que fixo a GADIC e o que está facendo a GADIC neste terreo, pois realmente hai unha decisión política e é que o goberno aplica un recorte brutal a toda a política audiovisual, nomeadamente no ámbito da GADIC. E é certo, vamos a facer as cousas con un mínimo de seriedade, que a Xunta de Galiza ten menos orzamentos no ano 2013 que no ano 2009. Poderíamos discutir por que pasa iso, pero esa é unha realidade que existiu. E, de feito, os orzamentos entre 2009 e 2013 tiveron un recorte do 20%. Vamos a movernos nesa cantidade. Que lle pasou ao sector audiovisual? Pois que a Xunta de Galiza, entre os anos 2009 e 2013, recortou na GADIC un 67% o seu apoio ao sector audiovisual. É dicir, 3 veces máis que o recorte global da Xunta de Galiza. E esa é unha primeira decisión política. Mas nós tamén comprobamos como, mentre se di que non hai cartos para algo que para nós é importante, o sea, que non é un luxo, sino que é unha inversión rentável para este país, como é apoiar a produción audiovisual, apoiar o noso cinema, pois vemos como a Xunta de Galiza logo despilfarra recursos noutro tipo de actuacións de dubidoso interés e rentabilidade nun momento como actual. E eu pregúntolle se a vostede lle parece normal que a Xunta de Galiza destine nunha exposición que se pode observar en Santiago de Compostela a mesma cantidade como esa exposición on the road que ten vostede para as industrias audiovisuais. Cree que esa é unha política racional? Cree que pode seguir dicíndonos que o único problema que hai aquí é que hai menos recursos, ou estamos realmente ante unha política que non atende ou que non entende a importancia real que ten o sector audiovisual para o noso país? Falounos vostede de que todo isto é froito dun diálogo, dun acordo. A verdade é que sabemos que houve consultas con algunhas asociacións do sector, pero non houve ningún diálogo, ningunha negociación, ningún acordo, sino que vostedes incorporaron o que quixeron e o que non. Un diálogo é sentarse nunha mesa e facelo de unha forma, ademais, mínimamente institucionalizada e con luz e taquígrafo sobre o que se propón, o que se di, por qué e por que non. Enviarse uns correos non é un proceso de participación. Por lo tanto, nós tamén creemos que neste ámbito hai moito que facer e hai moito que mellorar. Creemos nós tamén que hai 3 principios básicos que ten que ter calquer política do audiovisual. E, de feito, a experiencia que houve coa Axencia Galega do Audiovisual no goberno bipartito, non tamén dirixida por Manolo González, foi unha mostra de como se podía cambiar a política audiovisual dun país e facelo baseándonos en 3 eixos, que era a democratización no acceso ás axudas e a aposta polo talento e a aposta pola creatividade. E un dos máximos exponentes desa política foron as axudas ao talento. Unhas axudas que vostedes rescataron despois de toda a presión que fixo o sector, pero que nos vemos, igual que ve moita xente con preocupación, os cambios que introducen vostedes nestas axudas. E gustaríanos saber como é posible que vostedes publiquen as axudas no mes de agosto, que lle den un mes a curtas a guión realmente para poder xustificar esas axudas, porque eso vai a ser o que pasa. Cree vostede que esa é unha maneira eficiente de xestionar as axudas? Preguntámoslle tamén por que se lle impide a algúns creadores e creadoras presentarse a estas axudas e se limita que aquelas persoas que subvencionaron a convocatoria actual ou que tiveron 2 longametraxes, por que se está establecendo esa limitación que está colidindo con un principio que se establece na propia orde, onde se di que ten que haber igualdade e que non pode haber discriminacións no acceso. Habría outras formas de fomentar que outras persoas
persoas se puderan presentar e concorrer a estas axudas. Explíquenos tamén por que empezan o dirixismo político nas comisións que van a solventar estas axudas, porque é curioso que nesa comisión o que se di é que estará presidida por o director da Agadic ou a persoa en quen delegue, algo que antes non pasaba, só eran expertos técnicos os que estaban presentes nesas obras. Que quere vostede ser quen dictamine ou que sexan realmente as persoas externas? Vemos tamén como hai un desatino moi grande en o que consideran vostedes por longametraxe, que non ten nada a ver co que a lei do cine, é dicir, que nin desde un punto de vista técnico estas ordes teñen un mínimo rigor, e comprobamos como efectivamente vostedes siguen sin entender isto. Gustaríanos tamén saber por que vostedes están excluindo das axudas a todo o que ten que ver coa produción de documentais. Os documentais deixan de existir, deixan de ter apoio público na Galiza. Parécenos unha irresponsabilidade e parécenos, desde logo, que iso non é normal. Tamén nos gustaría saber se realmente estas axudas teñen a autorización que é prescriptiva, polo que nos entendemos, da Unión Europea, porque nos sorprendeu moito unhas declaracións que fixo Dolores Meijomín na cuarta parede, onde di que a ver se as do ano que ven están xa coa autorización europea. E fala dunha serie de subterfuxios que están utilizando, que nós o que agardamos é que non haxa ningún tipo de problema con esta orde de axudas, porque eso sí que provocaría efectos moi graves no sector. Queremos saber como está realmente desde ese punto de vista toda a tramitación que hai que facer diante das institucións europeas. Gustaríanos saber que teñen vostedes previsto para os novos formatos, porque hai unha ausencia absoluta neste ámbito e frente á precariedade. E remato, señor presidente, con 10 propostas que nos gustaría que vostedes en algún momento falaran de cuestións estratégicas e non estratégicas para o sector. Nós creemos que hai que cumprir as leis. Teñen unha lei que lles di que hai que crear o Consello Galego do Audiovisual. Sigue sin crearse. A Agadic, que vostede preside, ten por lei que presentarnos unha memoria e un plan de actividades. Esta deputada requeriu en varias ocasións. Vostede non remite esa documentación. Non existen, non cumplen a lei de creación da Agadic. Por que, señor Sutil, se escudan en que a lei de subvencións ten unha serie de restriccións que non se adapta ás necesidades que neste momento ten de financiación o sector audiovisual nin ao marco europeo? Por que non modifican esa lei para dar resposta ás necesidades que hai neste ámbito? Vai a vostede crear unha mesa de diálogo co sector audiovisual? Xa que saímos da crise, segundo a teoría do PP, van a duplicar como mínimo os fondos para 2015. Por favor, un minuto e remato, porque tamén creo que é importante poder exhibir algún tipo de axudas. Que van a facer para a distribución do cinema? Porque está moi ben o que fan os cineclubes, pero nós queremos que o cine galego este distribuído en todas as salas e que non vexamos películas que están vetadas, que non poden entrar en distribución en cidades como Santiago de Compostela. Que coordinación van a ter coa TVG? Están vostedes en disposición de modernizar a lei do audiovisual de Galiza? Van a explorar de algunha vez novas vías de financiamento para o sector audiovisual? Poderían mirar o que está facendo o goberno catalán, que vai a poñerlle un canon ás empresas de telecomunicación para recadar para cinema. Esa sí que sería unha boa medida para levar aquí. Imiten o que está facendo Cataluña e fagan realmente unha aposta real polo talento, a creatividade e a democracia no todo o que se refire coas empresas do audiovisual, porque eu fuxo dunha palabra que se chama estratégico, porque creo que xa non di nada, pero o que é evidente é que o sector audiovisual ten un peso moi importante na cultura, é unha ventá que nos comunica non só para o interior e que hai que potencialo no propio interior, sino para o exterior, e aí, lamentablemente, non hai política na Xunta de Galiza. Moitas gracias. Gracias, señora Pontón. Por o Grupo Parlamentario